Meu nome é Andrés Ceal Varela, son o candidato do Partido dos Socialistas de Galicia PSOE á alcaldía do Concello de Monfero. Nestes 4 anos as obras máis importantes que se realizaron foi a primeira fase de o que chamamos Hotel Balneario aquí no Mosteiro de Monfero. Logo temos aquí ás miñas espaldas o que vai a ser o portal de entrada ás Fragas do Eume, era unha casiña vella que se restaurou. Outras das obras moi importantes foi a conexión desde Ponte de Eume ca autovía do noroeste, co arreglo das carreteras a C151 e a C140. Con respecto á cultura, se fixou unha escola de música, se deron importantes subvencións a todas as comisións de festas, asociacións culturales. Próximos 4 anos, unha das previsións máis importantes que pretendemos facer é a finalización do plan de ordenación municipal, que xa se encontra en estes momentos en unhas fases moi avanzadas, o que pasa que por culpa da modificación da última modificación da lei do suelo, pois hai que volver a reformar. Unha vez que o plan de ordenación municipal estexa prácticamente feito, eso entendemos que vai a ser o que é o desenrolo prácticamente de o Concello de Monfero. Cubrir de céspe artificial o campo de fútbol, é dicir, o noso programa vai a basar un pouco sobre eses ejes, o plan de ordenación municipal do Concello, e a partir de aí, pois se continuarán con unha serie de melloras, como poden ser obras de alcantarillados en aqueles lugares que aínda non dispoñen deles, traídas de augas non, que prácticamente xa todo o mundo a ten.